A sexta edición da ruta Máis que Tapas de Barbanza a Arousa chega condicionada como non podía ser doutro xeito pola situación que nos toca vivir por mor da Covid. A hostalería é tamén un dos sectores máis afectados pola pandemia, pero lonxe de buscar excusas decidiu implicarse na iniciativa, aumentando o número de locais participantes con respecto ao ano pasado. Subimos uns cuantos establecementos nunhas épocas moi duras, pero, bueno, a xente, os hosteleiros mesmos, aparte de estar sufrindo, pois entenderon que esta é a forma de sacar as cousas adiante. A través do concurso de tapas, axuda a capacitarse máis na cociña, a cambiar os automatismos que hai na cociña, e sacar cousas novas, facer diversas preparacións que non solemos facer. Darlle ánimos aos compañeiros da hostelería, porque son momentos difíciles, e creo que cando pase isto vamos a salir máis fortes. Nós temos postas moitas esperanzas para recibir a xente, porque en definitiva son os nosos primeiros embaixadores, son quenes maioritariamente reciben a xente non só daqui, sino a que nos visita, e polo tanto un piar fundamental no que é calquer iniciativa turística. Unha das novidades este ano é que haberá tapa para levar, dándolle así solución aos problemas de capacidade dos locais polas restriccións impostas polas autoridades sanitarias. Este ano, debido a todo, a situación que temos actualmente a raíz da pandemia e demais, temos como innovación a tapa para levar. Nestas caixas que vedes aquí diante de Barbanza a Arousa, se poden solicitar aos establecementos participantes e despois se pode votar dende a casa. Temos un código QR que nos dirixe a nosa páxina web, barbanzaarousa.gal. Outro ano máis, a proposta contará coa colaboración de dúas bodegas da zona, Saborido e Entre os Ríos, da indicación xeográfica protexida Viños da Terra do Barbanceiria, que poderán degustarse acompañando as tapas. A ruta arrancará esta fin de semana na Pobra e durante as seguintes fins de semana de novembro seguiránlle en Ribeira, Pobra e Rianxo. Como xa ocorrera o pasado ano, a proposta contará tamén con actividades complementarias.